ano máis atopámonos ás portas do Nadal. É un ano con dificultades, un ano onde houve que poñer moito da nosa parte para poder convivir e poder salir adiante desta situación. Evidentemente non é o mellor ano, non o podemos negar, pero aínda así é todo, quixera vos transmitir o apoio da corporación, dos compañeiros e compañeiras do equipo de goberno, e como podedes ver a miña espalda, podedes comprobar que a pesar das dificultades, o Concello de Poio non se olvida dunha data tan importante como é o Nadal. O Nadal en familia, o Nadal entre amigos, un Nadal posiblemente para quedarse na casa, para consumir no teu entorno máis próximo, que é o teu concello, para apoiar aqueles sectores que o están pasando con dificultade, pero, ante todo, amigas e amigas, veciños e veciñas, unha sonrisa na cara, un espírito alegre, un espírito de que vamos a sair desta e que, dende logo, que tendes o meu apoio e que tendes o apoio de cada un dos compañeiros e compañeiras da corporación. Desearvos o mellor, moita felicidade, desearvos un feliz Nadal e un próspero ano novo que estou seguro que ten que ser, que deberá ser e que entre todos conseguiremos que sea un bo ano.